Eu chamome Teresa, nacín en Vilar de Flores. Sempre me gustou moito a costura. Aos 8 anos xa empecé a coser donde unha señora que se chamaba Celia, que era a modista que había no pueblo. E resulta que as miñas amigas, como iban ao monte, tiñan vacas e eu non tiña, entonces xa iba para dondela, enseñoume a ganchillar, a calcetar, a bordar. Logo, si que tiña 12 anos, a miña mamá tiña moitas ganas de que cosera, porque ao tempo os modistas no pueblo tiñan moito traballo, porque se facía toda a roupa interior e todo. Entonces xa a señora Celia xa dixo, bueno, esta nena xa sirve para enseñar o corte, e aos 12 anos xa me fixo o corte. E sempre pensei seguir cosendo máis tempo para saber máis, pero resulta que xa as veciñas do pueblo que tiñan nenas e non tiñan quen lle fixera a roupa, xa me empezaron a traer roupa. A miña mamá tamén xa me empezou a traer roupa prela. Eu tiña moito medo porque era tan xoven e pensaba que iba a derramar a roupa, estropeala. Entonces todas as veciñas me decían, non te preocupes, se nos estropeas algún vestido non pasa nada. Entonces eu xa iso dime moito ánimo, empecé a coser. Claro, despois agobiaime moito porque sempre tiña moito traballo, muchísimo. Tiña que me quedar por a noite para rematar a roupa, porque cando era por as festas había moito traballo. Bueno, eu fui no levando así como puden, cosí muchísimo. Despois marcheime por Orense, cando xa era casada, xa tiña fillas, marcheime por Orense e levei a roupa, a costura que tiña de aquí do pueblo, e ali as veciñas xa empezaron a traerme roupa e siguen cosendo moito tempo. Tuve muchísimo traballo. O que pasa é que cando hai máis ou menos 20 anos tuve unha enfermedade e tuve que deixar de coser. A roupa que fixen que me gustou moito foi un traxe que lle fixen á miña filla, que precisamente foi o que o traxe con máis cousas foi cando conquistou o marido que ten. E tiña amigas no colegio, no instituto, que iba ao instituto, e ao verlle a roupa dela fixeronlle un abrigo que, por cierto, quedarolle precioso, e ao verlle o abrigo, pois as amigas tamén o quixeron igual, e tuven que yo facer, e así foi a miña vida. E agora pois seguiría cosendo, se non fora que non podo. Estou mal e non podo coser, senón seguiría cosendo porque me gusta moito.